O alcalde de Taboada, Ramiro Moure, acompañaba esta mañá a unha técnica da Deputación na visita á rúa Rosalía de Castro para comprobar in situ como estaba a rúa que se vai arranxar co último pago do canon neste concello e posteriormente redactar o proxecto de mellora. Estaba acompañando a técnico da Diputación, que son as que están redactando o proxecto. Bueno, vamos a cometer aquí a obra, a renovación toda da calle Rosalía de Castro, non? Que era unha petición de moita xente, porque, bueno, encontrase en bastante mal estado e aproveitamos con este diñeiro por poderlo facer. Un orzamento de 47.000 euros que será investido pola Deputación de Lugo con cargo á última partida do canon eléctrico neste concello. Unhas obras que, entre outras melloras, faránse cunha nova canalización de auga potable e arranxarase o firme. Vamos a renovar o que é a línea toda a auga, a línea da auga e despois a calzada, non? O piso. Entonces vamos a un pouco foi o que acordamos, vamos a facer o que é unha zona de rodadura de aglomerado, perdón, de hormigón rugoso e despois simulando que é unha zona de paso da cera en hormigón lavado, non? Facémolo nesto porque aquí hai unha zona onde no inverno hai bastante helada e se o facemos en outro tipo de material ou en pedra, que ao mellor podía quedar bonita, ou en hormigón en quente, bueno, en aglomerado en quente, pois sería moito máis resbaladizo que con este piso, non? Do que tratamos que ao mesmo tempo pois, de renovala, que quede cómoda, que non haiga para evitar posibles problemas de caer algunha persona polas heladas, non? Polo que farán unha zona de paso de formigón lavado na que quedarán os cantos rodados á vista, que será moito menos escorregadizo que outro tipo de solos. Estos días estuve mirando en varios sitios que o fixeron aquí cerca de Taboada, porque isto é un sistema que obliga a Xunta de Galicia nas zonas onde está o Camiño de Santiago, en Porto Marín, na zona de Ligonde, incluso en Palas de Rei. Entón, bueno, penso que é unha decisión, esperemos que sea unha decisión boa de que facer deste material a calle, non? O Concello espera que as obras de mellora da rúa dean comezo a finais da primavera. Contaremos co tempo que lles leva a redactar o proxecto, que despois eles son a Diputación a quen adjudica, saca concurso e todo eso. Eu penso que a principios de finales de primavera, a principios de verão, que pode estar xa ejecutando a obra, ou incluso depende todo da prisa que se dé a Diputación en todos estes trámites, non? Unha remodelación que xunto á actuación de soterramento de liñas eléctricas que se fixo hai uns meses na mesma, deixarán un renovado e mellorado aspecto dunha rúa que, entre outros destinos, leva á Igrexa da Vila.